de Galicia xa constatou o pasado mes de agosto que os niveis de cadmio xusto abaixo das balsas nas que se realizou a protesta superan 78 veces o valor máximo permitido pola legislación. O mesmo sucede para outros metais pesados como o cobre ou o zinc, para os que se superan 48 veces e 8 veces respectivamente os valores máximos permitidos. Cofradías e ecoloxistas exiximos que se obrigue a empresa Tustins & Fins a adoptar medidas para impedir os vertidos. Medidas como o selado das galerías de desaugue, así como a reinundación da mina para minimizar a formación de drenaxes ácidos. Pero o desleixo da Xunta ven permitindo que se manteña a situación actual. Exiximos o fin da impunidade da mina de San Fins, que nos últimos meses leva vertendo 50.000 litros por hora de augas contaminadas con cadmio, cobre, zinc, sen que sexa sancionado.